E ademais hoxe a Xunta de Galicia, a través do seu delegado territorial en Ourense, Gabriel Alén, visitaron as obras de saneamento e abastecemento que se están a realizar en San Amaro. Ademais, de neste núcleo tamén noutras zonas rurais, como as de Viñas e Casas Novas. Estivemos hoxe con eles falando deste proxecto. O delegado territorial da Xunta en Ourense, Gabriel Alén, visitou hoxe as obras de abastecemento e saneamento que se están a levar a cabo no Concello de San Amaro, nas zonas de viñas e casas novas tamén. Tra a reunión mantida co seu alcalde, o delegado territorial visitou as obras que se están a desenvolver grazas ás axudas concedidas pola Consellería de Infraestructuras e Mobilidade a través de Augas de Galicia. Contan cun importe superior aos 70.000 euros. Concretamente, a Xunta concedeu o Concello de San Amaro unha xuda de máis de 21.000 euros para mellora do abastecemento no municipio. E outra, por importe de 49.210 euros para a conexión da rede de saneamento e depuración do lugar de viñas e a rede das casas novas diversas obras, obras como as que estamos ahora mismo apreciando aquí en estes momentos, obras importantes, eu sempre digo pequenas, eh, pero grandes actuacións e necesarias para os concellos do rural, en este caso unha obra de saneamiento, aquí no, no, no de viñas eh, en Casas Novas, no Concello de San Amaro, unha actuación na que percibe unha achega de 49.000 euros, e despois tamén un melloras no abastecemento de auga, eh, As dúas, eh, en base a esa orden de Aguas de Galicia, da Xunta de Galicia Consellería de Infraestructuras, unha eh, orden ambas de nova, unha pioneira en este, este ano 2021 e que tuvo unha gran aceptación na provincia de Ourense. Hai que decir que foron 9 millóns de euros en todo Galicia e eh, coas actuacións mayoritariamente para a provincia de Ourense, que recibiu prácticamente a mitad de todas elas. Eh, ademais de todas estas actuacións, como eu decía, eh, pequenas, eh, importe, pero moi importantes e eh, necesarias para os concellos do rural, O alcalde, recentemente elexido, Fernando Redondo, agradeceu esta visita. Ademais, explicou máis o detalle a necesidade desta mellora, dados os problemas que houbo nos últimos meses con cortes de suministro e abastecemento. Dar as gracias á Xunta de Galicia, na persoa do delegado Gabriel Alén, veciño e amigo, porque gracias á súa insistencia e gracias ao seu traballo, os concellos do rural como San Amaro, cada vez podemos mellorar máis. Aquí había dous núcleos de población, viñase e os obrados sin saneamento, e gracias a unha financiación da Xunta de Galicia, estes veciños poden disfrutar dese servizo. En San Amaro teñamos un problema de abastecemento da auga nos núcleos do Cruceiro e de Grixoa, no verau a falta de presión facía eran constantes os cortes de os cortes de suministro de servicio e gracias a esta inversión tamén financiada pola Xunta de, abastecemento conéctanse dous depósitos de auga en San Amaro, co cual mm, solucionarán os problemas de destes de veciños tanto de Cruceiro como da Neve de, de Grisoa. E nada máis. Gracias, seguiremos traballando, aportando proxectos e melloras para o pobo. Hoxe en día fomos a ver o centro de saúde En breve, no, en menos dun mes, espero poder presentar unha memoria técnica para ver o, as melloras que se poden facer e obter financiamento da Xunta de Galicia para seguir mellorando o noso povo. Precisamente, como adiantaba o alcalde, tamén visitaron hoxe o centro de saúde. As instalacións presentan algunhas deficiencias que serán presentadas a través dunha memoria técnica para pedir a colaboración da Xunta en materia de financiación. O delegado da Xunta amosou a súa intención de colaboracións futuras. Tamén podemos trasladarme tamén ao alcalde, ao resto de corporación, pois pues visitamos o centro de saúde, onde tamén se se prevén e se, se van a recoller pois pues, melloras eh, de cara ao do ano 2022 en base a un convenio de colaboración, de cooperación entre Serga, Xunta de Galicia e e concello para intentar eh, mellorar, facer melloras tanto na cuberta como na na cəsilvida dos dos baños, e bueno, tamén eh, vendo tamén pois pues, eh, outras actuacións e proxectos pois pues, que que tan Fernando me me traslada e o resto de corporación e, e que xera rematar, pois pues, nada, agradecendo pues, nada, que, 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 que nesta visita pues, que, me, que me poidan acompañar un día laborable como é o día de hoxe pues, toda a corporación que dá mostra pues, da, da unión e das ganas de traballar en común de todos os concelleiros polo, polo ben de San Amaro que o que pretendemos todos. Dende a Xunta de Galicia, por suposto, que aqueles proxectos ben planteados, necesarios, pues, serán escoitados, atendidos, analizados e na medida do posible pues, tra, procuraremos atendelos.